o mellor, a esencia da música tradicional e ademais cuidando o traxe tradicional como eles o cuidan. Por que che parece se lle damos paso? A mí parece estupendamente. Sí? Oye, unha hora estupenda, Unha hora estupenda. Xa verán que linda canción. Xa pasamos o día de xa estamos no Unha foliada. 26. Bueno, camiño do 25 de Sí. xullo do 2020. Opa. Foliada da morte do gaiteiro Cantigas e Agarimos. Vamos de foliada. Son Cantigas e Agarimos